Buenos días. En primeiro lugar, pois, rebota isto. Gustaríame agradecer ao museo, de Pontevedra, especialmente a Manolo e María, por haberme invitado a facer pois, a primeira charla destes encontros. Ante todo, tamén agradecerles que organicen este tipo de eventos. Penso que son super importantes realizar este tipo de actividades para, bueno, por en coñecemento de todos o que se está a facer en arqueoloxía. Fixen algo que está mal. Pareceme moi importantes. Isto implica pois, un esforzo tamén por parte destas institucións, en este caso do Museo de Pontevedra, para pôr en marcha bueno, todo este tipo de actividades, ¿no? Bueno, empezo ca comunicación. O principio non sabía moi ben que como plantexar esta comunicación, porque me enviaron unha lista provisional de persoas que poderían participar. Entón, penso que pola miña parte, a miña contribución a este primeiro encontro é plantexar unha situación xeral, facer un pouco un estado da cuestión, dos coñecementos dende actividade arqueolóxica, digamos, máis tradicional, non? Entón, o que fixen foi recopilar un montón de información. Levo recopilando información dende hai anos, aínda que non todo sistemáticamente que eu desexaría, pero penso que pode ser suficiente para poder facernos unha idea dos avances, dos grandes avances neste senso nos contextos digamos que teñen arquitecturas efémeras, ¿no? Vou facer unha introducción e falar das problemáticas que eu vexo desde a miña perspectiva no tema. Despois farei como un repaso diacrónico centrándome no tipo de xacemento, sobre todo no concepto de casa, non? O longo do tempo, e despois farei unha valoración, nada, unha cousa bastante xeral. O primeiro que fixen cando me puxen a preparar este digamos, esta ponencia, é buscar o concepto de efémero, non? Neste caso na RAE. Sorprendeume porque únicamente hai dúas acepcións. Unha que a primeira que di que ten a duración dun solo día, e a segunda que é algo pasaxeiro de curta duración. Bueno, aquí penso que estamos todos de acordo, non? Na segunda parte pensei que habería algún concepto máis, non? O redor de efémero, pero non, quedase bastante limitado. Pero cando María me contactou para falar de arquitecturas efémeras sin que me explicara o que significa, enseguida pensei que eran xacementos que cumprían unha serie de patróns de características que son o albergar digamos arquitecturas que non duran demasiado, ¿no? Neste caso, pues, eu vou a enfocar o meu discurso en torno a arquitecturas de madeira, basicamente. E todos, cando automáticamente pensamos de alguna maneira que falamos de sobre todo de asentamentos o aire libre, non? Cando poderían ser outro tipo de xacementos tamén os incluídos aquí. Entón, temos que este tipo de arquitecturas en madeira, entre outras, pois, tanto no pasado como no presente, deixan pegadas moi visibles, verdadeiramente, puxen, digamos, esas fotografías que recollín en internet, busquei un pouco aleatoriamente,
e vemos que son, bueno, neste caso, casas de distintas zonas do planeta, feitas en materiais en madeira, en palla, en telas distintas, realmente son moi visibles cando son utilizadas, non? Teñen verdadeiramente, mayoritariamente, unha intención de estabilidade e permanencia, pero estas pegadas teñen que ser recoñecidas por nós, ¿no?, como arqueólogos, cando estudiamos os xacementos do pasado, ¿no? E aí é cando empezamos a atopar os problemas que nos atopamos todos, ¿no?, que realmente, a pesar de mentras son usadas, son moi visibles, os restos que quedan despois de ser estes xacementos abandonados, despois de pasar moito tempo, e que prácticamente nos resulta casi imposible poder recoñecelos, non? Están mal conservados, e bueno, pues, podemos falar máis que de asentamentos, de actividades, de áreas de actividade ao aire libre. En o caso de Galicia, gustaríame facer un repasiño moi rápido, tampouco penso que todos sabemos un pouco o que pasou, non? Nos últimos anos a nivel de arqueoloxía, entón simplemente un recordatorio, ¿no? Falar de que este tipo de xacementos comenzou a finales dos anos 70 e inicios dos 80 a ser excavados, penso, si non me equivoco, penso que Lavapés é o primeiro xacemento excavado en área deste tipo. En área do Morrazo, sobre todo, fixéronse algunhas sondaxes, e despois xa nos anos 80 e inicios dos 90 comenzou a traballarse, pois, no, na Serra do Bocelo, na Baixa Limia, con este tipo de xacementos. Verdadeiramente, bon, a miña, digamos, o meu traballo, a miña aprendizaxe ven de ir ás excavacións do Bocelo, por exemplo. Eu penso que aí onde se definiron sobre todo as problemáticas metodolóxicas deste tipo de xacementos para poder traballar a partir deste momento con eles, ¿no? E despois xa no século XXI, pois xa temos outras zonas nas que se está traballando sistemáticamente, como son, pois, a zona do Barbanza, do Baixo Miño e un pouquiño no Alto Miño. Pero, como podedes ver, non son o noroeste, a Galicia é moi amplia, e verdadeiramente as zonas nas que se está a traballar intensivamente dende hai moitos anos son moi pouquiñas, non? Eu penso que necesitaríamos traballar en máis áreas para poder coñecer verdadeiramente o desenrolo e os procesos destos xacementos. Esta arqueoloxía penso que senta en parte as bases a nivel metodolóxico en relación con este tipo de xacementos que teñen arquitecturas efémeras. Despois, ao longo do tempo, digamos que esta arqueoloxía sistemática que se desenrola a partir de finais dos anos 70 aquí, continúa a desenrolarse hasta a actualidade, pero entra no escenario de arqueoloxía galega o que son as actividades de arqueoloxía preventiva. Eu penso que son claves para dar un salto no coñecemento deste tipo de xacementos, porque unha vez que se sabe un pouco como funcionan estos xacementos e se sabe cales son as ferramentas metodolóxicas para enfrentalos, a arqueoloxía preventiva o que contribúe sobre todo é a descubrir moitísimos xacementos en cantidade e en variedade distinta que antes non coñecíamos, simplemente pois, porque non se daban as condicións para elo, non? Entón, penso que é importantísimo este aumento cuantitativo de xacementos e de variedade de xacementos na nosa región. Debo sinalar que nos anos 70, cando estamos nos descubrindo xacementos nestos momentos en Galicia, isto é un boom en toda Europa. Estamos a par de Europa. Nos anos 70, cando, pois, en Dinamarca, nas Illas Británicas, en Alemania, están descubrindo ese tipo de xacementos, ¿no?, que antes prácticamente non se coñecían.
Bueno, a par, digamos que a partir dos anos 90, a arqueoloxía preventiva tamén vai permitir a introdución de outro tipo de investigacións. Non se vai facer únicamente o que se pode considerar a arqueoloxía tradicional, non? Senón que empezan a traballar sistemáticamente especialistas de outras disciplinas que van a axudar a coñecer mellor o rexistro arqueolóxico. Empezan a desenrolarse tamén análises diferentes, pois, de tipo paleoambiental, cronolóxicas, etcétera. E xa nos últimos anos, pois, están engadíndose análises máis variados a nivel arqueométrico, técnicas, comeza a utilizarse técnicas xeofísicas. Mentras, digamos que en Europa o que está pasando é que todo isto xa se fai desde os anos 70. Entón, lévanos como 20 ou 30 anos de adianto en relación ao que nos estamos facendo, aínda que o que estamos facendo se está facendo ben, non? Entón, eu me lembro aí, non sei, quizás 10 anos, que nunha presentación que estive en Gotemburgo, casi a pregunta que te facían para presentarte e ti con que técnica xeofísica traballas, xa non te preguntaban o nome, preguntabante, pues eso, con que técnica traballas, non? Cando aquí, pues todavía, pues en aquel momento, pues non sei, habería 4 ou 5 xacementos nos que se aplicara esta técnica. Entón, nese senso, imos ben, pero un pouco retardados, non? E despois temos un pouco o papel que pode facer a arqueoloxía de investigación neste sentido, que pode ser interesante, pero que está moi condicionada por as políticas públicas, non? De cada país e de Europa. Entón, estamos realmente, os orzamentos que se desenrolan en este tipo de investigación, non? De arqueoloxía de investigación, está moi condicionada a política e non sempre está relacionada cos intereses reais para desenrolar unha investigación adecuada neste tipo de xacementos, non? Bueno, un pouco despois de pasar por as diferentes arqueoloxías que se poden desenrolar e que en realidad podemos entender como unha única arqueoloxía, non? Para ao meu entender, pois temos que falar un pouco, penso que é interesante falar un pouco das problemáticas que xurden cara á investigación deste tipo de sitios, non? De xacementos. Penso que hai unha gran mellora, que, como decía María antes, temos unhas condicións de rexistro moi de alta calidade, nas que se pode traballar moi ben, pero tamén á vez temos unha serie de condicionantes que limitan o desenrolo de adquisición de coñecemento, non? Nestes xacementos. Vou a ir un pouco a... Penso que todos, de alguna maneira, estamos de acordo, non? Son problemáticas que son do día a día, non? Por un lado, pois, prácticamente aos inicios de escavar este tipo de sitios, os xacementos escavábanse moi superficies moi pequenas, non? Eu penso que a partir deste século XXI empezou a escavarse en plan macro, non? Bueno, máis ou menos macro, non? Entón, a adquisición de coñecemento, obviamente, non é igual se escavamos unha sondaxe para confirmar que hai unha estrutura do tipo que sexa e se queda aí, ou escavamos grandes superficies onde podemos ver cantas estruturas hai, como se articulan, como poden estar relacionadas, non? Entón, isto é obvio, pero é o inicio pois era un límite para poder coñecer adecuadamente este tipo de xacementos. Tamén temos un límite, en certo modo, por a entidade dos estudos. Habitualmente, pois, asumimos, por un lado, que este tipo de xacementos con arquitecturas efémeras son principalmente teñen unha función doméstica e para nada ten por que corresponderse con isto, aunque maioritariamente sexa así. Faltan tamén, penso que faltan estudos de detalle que permitan definir e diferenciar, pois, as distintas actividades que se desenrolan, non? Hai
moitos xacementos que son multitemporais, poden ter distintas, ademais, funcións sincrónicas, e ás veces nos costa poder recoñecelas claramente. Hai que facer estudios de detalle en este sentido e non sempre se poden desenrolar. Bueno, pois faltan tamén estudos comparativos que axuden un pouco a definir a veces estas actividades, estas arquitecturas que se nos poden plantexar de forma ambigua, ¿no? Entre as distintas problemáticas que nos atopamos é a propia natureza do rexistro. Esta non depende de nós, é así como se nos presenta, non? Como decía antes, pode ser o mismo tipo de estrutura, pode ter distintas funcións. Para nos eso complica nos un pouco a interpretación. Temos, en xeral, tipos de estruturas comunes a todos os períodos, ato presente, con este tipo de xacementos, poden ter distintas funcións, non? Pois temos distintos tipos de buratos que poden facer excavados no sustrato mineral, que poden ser fosas de distinto tipo, buratos de poste, etc. Zanxas excavadas tamén no sustrato mineral que poden realmente ser utilizadas con un enfoque moi variado, poden ser desde empalizadas de defensa ata zonas para levar agua ou zanxas de cimentación de cabanas, ¿no? E distintos tipos de estruturas de combustión, así como distintos despois estruturas que non son tan efémeras como que poden ter pedra, ¿no? Pero basicamente este tipo de estruturas de forma xeral son as que nos encontramos, nas que nos atopamos e que poden realmente ser interpretadas de moi distinta maneira. E despois temos tamén dificultades que nos veñen dadas por a propia característica, características do chan, do solo galego, temos problemas tamén cos procesos diaxenéticos, non? Aquí sempre a min me gusta moito me gusta moito esta imaxen que penso que non a vou explicar, todos a coñecedes, penso eu, porque explica moi ben o que pasa dende o momento en que unha comunidade decide montar unha cabana, un asentamento, o utiliza e despois o abandona e que é o que pasa ao longo do tempo, non? Hai constantes reestruturaciones do solo ao longo do tempo e realmente o que ao final atopamos é material moitas veces colocado aparentemente sin ningún tipo de organización, non aparece habitualmente in situ, aparece in loco, con sorte. Bueno, temos unha estratificación realmente horizontal, non vertical, das estruturas, e para nos é realmente problemático non poder comprender todas estas estruturas correctamente. Habitualmente tamén asociado a esta circunstancia do rexistro, aínda que nos últimos anos penso que se está resolvendo bastante ben, non solemos ter unha planificación de mostras, de mostraxe nos xacementos. Eso é algo alleo aos arqueólogos normalmente, non? É algo que depende de si hai cartos ou non. Entón, se hai cartos, podese facer, e se non hai cartos, non se pode facer directamente. Pero penso que debería haber unha planificación, habendo cartos ou non, sempre de que deberían mostrar, que mostras deberían facerse e por que deberían facerse, non? Para poder extraer información. Tamén nos últimos anos están comenzándose a facer datacións máis sistemáticamente deste tipo de sitios, pero todavía penso que quedou moito por facer. Non vou entrar máis nesto, simplemente vou tocar temas que penso que están na cabeza de todos, simplemente eu fago unha síntesis e ademais penso que se vai falar disto despois con máis detalle, non? Noutras comunicacións.
Entonces, bueno, para finalizar un poco con este apartado de problemáticas que podemos atopar, pues está un poco de sempre, non? A falta de orzamento, non sei se ás veces o pouco que hai está ben xestionado ou non, non? Eso ten consecuencias pois moi claras, non? Por un lado, se non hai cartos, non se pode dedicar ni moito tempo á interpretación destes sitios, quedan ben registrados, pero a interpretación queda máis limitada, porque non directamente non se financia o traballo de posexcavación, sobre todo, non? Tampouco hai pois cartos para facer distintas analíticas que poden axudar a comprender mellor estes xacementos. Seguindo un pouco a cadea, se non hai cartos para facer unha interpretación intensa sobre estes xacementos, dificilmente podese publicar, non? A xente pois ten que traballar e as publicacións normalmente non son financiadas, o tempo de escritura non é financiado, entón pois é difícil tamén facer publicaciones adecuadas. Penso que as publicacións sexan do tipo que sexan, bonitas, en plan informes valorativos ou memorias, penso que son, deberían estar sempre colgadas, non? Porque nos aprendemos uns de outros, realmente necesitamos saber o que se está a facer en todos os xacementos para poder comprender o que está pasando no xacemento que estamos excavando, non? Deberían estar, penso eu, que colgadas todas elas, non? De alguna maneira, para que todos podamos acceder a este tipo de información. E tamén penso que as postas en valor non están desenroladas. Este tipo de xacementos, dende logo, ten unha problemática moi particular, e non é fácil pôr en valor este como o mellor o desexaríamos, pero o que está claro é que penso que debemos pôr en valor algo máis que petroglifos, mamuas e castros. E pode facerse, igual que se invirten moitos cartos neste tipo de xacementos que son moi importantes, penso que cos mesmos cartos se poden facer cosas interesantes a hora de facer unha aposta en valor, ¿no? Tamén. Ademais, a aposta en valor o que pode facer é obligar a traballar máis intensamente na información dos xacementos para poder extraer, coñecer mellor cada un deles. Agora, bueno, partindo un pouco de toda esta primeira introducción, gostaríame facer unha síntesis por período neolítico e bronce, basicamente, porque penso que a pesar de haber bastantes xacementos excavados, coñecer bastantes xacementos, é difícil facer unha síntesis extremadamente sistemática porque non hai o mesmo tipo de información en todos os xacementos. Entón, o que decía antes, uns están excavados cunha superficie maior, outros nin siquiera teñen excavación, hai material en superficie. Bueno, pois eso impide facer realmente unha aproximación superprofunda en todos os niveis que poderíamos falar nestes xacementos, non? Pero aínda así hai moitísima información que nos pode permitir facer como unha síntesis por período. E bueno, eu ao longo dos anos fun recopilando información de bastantes xacementos, non están todos, non fixen un vaciado sistemático na Xunta, por exemplo, que sería necesario. Nestos momentos eu penso que únicamente hai dúas tesis doutorales que traballaron con este tipo de xacementos, unha de Félix González, leída no 2017, se me lembro mal, e outra de Cristian Lourenzo, recentemente defendida, pero realmente non hai, a nivel de investigación tampouco se están a facer moitísimos traballos coa enorme cantidad de información que xa temos sobre isto, non? Bueno, pois a partir un pouco de unha cincuentena de xacementos excavados podemos decir cousiñas, non?
básicamente a primeira impresión que hai sobre a nivel cronolóxico sobre este xacemento sei que, bueno, predominan os xacementos da idade do bronce sobre os xacementos do neolítico. E basicamente, aínda que aumentaron bastante bueno, coñeces un pouquiño máis sobre os xacementos do neolítico antigo e medio, todavía sigue sendo moito máis escasa que no resto dos períodos. E tamén vemos, non é sistemático o meu estudio, polo tanto, vemos moitos vacíos aquí, que probablemente na actualidade non se deba que non hai estudios aí, senón que, bueno, pues non coincidiu o meu vaciado de extraer información sobre estes xacementos. Aínda que está claro que por exemplo, a provincia de Ourense sempre tivo menos traballo de investigación detrás, e Lugo tamén, aínda que Lugo está sendo, se están atopando un montón de xacementos nas obras públicas que eu penso que van a cambiar a prehistoria de Galicia cando sexan publicados de forma íntegra. Están aparecendo cousas extremadamente interesantes. E despois, a nivel cuantitativo, parece moi interesante mostrar esta gráfica porque o que nos está dicindo basicamente é que, bueno, temos unha serie de xacementos. Non vexo o ratón. Bueno, hai unha serie de xacementos sobre todo no neolítico, no neolítico antigo e medio, que están hai un número de xacementos aquí que parece que está en aumento, pero despois cando vayamos a explicar un pouco como son, veremos a problemática que teñen. E aquí basicamente o que temos pois son, vemos que está como sobrevalorado o número de xacementos na idade do bronce antigo. Aquí están todos os xacementos, sobre todo que teñen campaniforme, ou incluo os xacementos campaniformes neste período, aunque, bueno, podría discutirse, ¿no?, este tema. Pero temos, curiosamente, o período que ten máis xacementos controlados e inventariados, pero en cambio a nivel de xacementos con datacións proporcionalmente non é o período que ten máis datacións. Eu penso que hai xacementos que como automáticamente se identifica ou unha cerámica como fósil director xenérico claro, pois se pensa que non é necesario facer tanta datación. Eu penso que isto é un erro grandísimo, porque deben facerse datacións neste tipo de xacementos tamén. E vemos que nos últimos anos se están a topar xacementos pois do segundo milenio, de mediados e finais do segundo milenio. Non hai moitos en comparación, pero si vemos que hai bastantes xacementos xa con datacións. En algún caso o número de datacións pois é francamente elevado, non, en comparación con outros períodos. Entonces vemos que non hai un equilibrio entre número de xacementos coñecidos, número de xacementos datados e número de datacións. Isto penso que é un punto importante que debe tratarse, non? Tamén en relación cos tipos de xacementos que vamos a mencionar agora, podemos ver que as arquitecturas efémeras podemos atoparlas en tipos moi variados, dende sitios naturais que son ocupados ao longo da prehistoria, en abrigos, covas, incluso contornas de petróglifos, a actividades ao aire libre moi variadas que non coñecemos moi ben porque están sen escavar, nos que aparecen ás veces moita cantidade de material en superficie, non? E despois temos os que chamamos asentamentos, distintos tipos de asentamentos, nos que realmente a actividade predominante pode ser doméstica, pero tamén podemos atopar outro tipo de actividade. En algúns casos en Galicia están atopándose xa enterramentos, cousa que en Portugal xa hai tempo que se está atopando, non? Entón, digamos que os contextos poden aparecer nos mesmos espazos, non?
E agora, pois, nada, gustaríame falar un pouquiño rapidamente de, das distintas fases, ver simplemente o, as diferencias de nivel de coñecemento que tenemos en, que temos en cada fase. Temos un, por exemplo, no Neolítico Antiguo hai varios sitios onde se coñecen materiais do Neolítico Antiguo, pero realmente excavados son moi poucos. Moitas veces atopamos actividade do Neolítico Antiguo excavando xacementos de outros períodos, non porque, porque desexemos excavar un xacemento do Neolítico Antiguo. E o que vemos é que hai moi pouquiñas datacións e basicamente a identificación destes xacementos moitas veces fase a través do material, o material cerámico. A cerámica no Neolítico en xeral é bastante homoxénea, entón se non aparece o que poderíamos chamar fósil director, que é un termo que a mí non me gusta moito, pero bueno, se non aparece un tipo moi específico e non hai datacións, non podemos saber realmente se é deste período ou non. Últimamente están aparecendo cada vez máis xacementos con cerámicas que teñen cerámica que ten decoración boquique, non? O boquique é unha técnica decorativa que se pode aplicar no Neolítico Antiguo e no bronce final. En este caso, pois, salvo un caso de boquique do bronce final ou medio, de boquique do bronce, a maior parte das cerámicas que temos con deseños boquique son do Neolítico Antiguo. É verdadeiramente este tipo de decoración o que nos permite identificar que estamos ante un asentamento ao aire libre deste período, máis que a través de datacións, porque en moitas ocasións non se pode, non hai mostras para datar ou non coincideu facer unha datación deste tipo, non? Aquí simplemente unha imaxe do regueiriño do que nos van a falar despois. Simplemente mencionar que a problemática que teñen este tipo de sitios, no regueiriño está nunha zona de con moitísimos afloramentos e aquí verdadeiramente apenas había estruturas documentadas, no arquitecturas documentadas. O que apareceu foi moito material durante a excavación, pois con distintas concentracións, no? Neste caso específico aparecen materiales de dous períodos, basicamente un período asociado ao Neolítico Antiguo e despois outro a un período campaniforme, non? Entón vemos que excavar este tipo de xacementos realmente é moi problemático, é moi difícil poder chegar a comprendelos, non? No Neolítico Medio coñecemos algún xacemento máis. Tamén temos máis xacementos datados e moitas máis datacións. Nen Bargantes non coñecemos moitísimo mellor este tipo de xacementos. Sabemos que estruturas hai a nivel puntual, pero realmente non sabemos moi ben como eran estes xacementos. Hai pois fogares datados, hai zanxas de delimitación de xacementos antiguas empalizadas tamén datados, vinculables a este período, e os materiales están bastante pouco definidos. Realmente non hai un tipo cerámico neste caso asociable a este período. Poderíamos decir que o tipo cerámico deste período son as cuncas lisas sin decorar. Aquí puxen esta cerámica porque non atopei unha cunca lisa máis ou menos completa de un asentamento e collín esta cunca que está decorada, pero ten unhas pastas moi típicas do Neolítico Medio e que é do Dolmen de Dombate, vale? Pero realmente non hai materiais que se asocien moi ben a este período. Se non temos unha datación, verdadeiramente non podemos decir gran cousa. Non podemos identificar este tipo de sitios. E o problema que hai é que o tipo de excavacións realizadas sobre este tipo de xacementos en moitos casos son pequenas superficies, como decía antes, que permite datar estruturas concretas, pero non permite poder definir a gran escala como é o xacemento, porque non se pode excavar. O límite da excavación
ten que ser en relación ca obra pública na que se está traballando, e eso é así, non se pode cambiar, non? En algún caso, como no caso dos Remedios, pois limítase a datación dunha estrutura nun xacemento, cústame moito os Remedios, nun xacemento que é espectacular, pero realmente está datando pois unha estrutura en particular en todo o xacemento, que é moito máis complexo e ademais nos fala dunha complexidade probablemente funcional ao longo do tempo, non? Con gran diversidade funcional. Entonces aquí o que temos xa é na práctica a dificultade de poder recoñecer un xacemento completo deste período, non? Identificamos estruturas, sabemos como son as estruturas, pero é máis difícil centrar a unha organización, por exemplo, deste tipo de xacementos. Se pasamos un pouco ao neolítico final, vemos que aquí xa empezamos a poder falar con máis claridade de como son estes xacementos. Xa temos xacementos monoperíodo, en algún caso, que nos permite definir un pouco mellor como son, como se articulan. Poderíamos falar a partir de xacementos como de Requeán, por exemplo, de que son xacementos que se articulan en torno a cabanas que se orientan, que teñen un fogar central. En moitos casos están emprazados en vales, orientados sobre todo a zonas nas que se pode facer son terras de cultivo, excepcionalmente poden estar emprazados en zonas altas, non? Se atopar recentemente algúns xacementos que responden máis a un tipo de emprazamento máis típico do norte de Portugal. Entón vemos que aquí xa empeza a haber como unha maior variedade a nivel de emprazamento, aínda que eu penso, non sei se algún xacemento excavado en Galicia de tipo fortificación deste período, non o coñezo. Hai cousas publicadas, pero non porque estén excavados en un por outro, por publicacións de materiais. Pero sería moi interesante excavar de forma en área este tipo de xacementos tamén aquí, non? Penso que en este momento podemos falar por primeira vez de cabanas propiamente ditas, de estruturas de habitación que se poden registrar a nivel en madeira, e son esas arquitecturas efémeras que antes non atopamos e que teñen que existir porque a xente tiña que vivir en algún tipo de sitio, non únicamente indo a covas ou adaptando un pouco penedos, non, para vivir, senón que tiña que vivir tamén en asentamentos, non, onde montaran cabanas de distinto tipo. Aquí, pois, xa temos un tipo de estruturas con postes e zanxas, aparecen un tipo de estruturas que se van a manter ao longo da prehistoria. Como li unha vez nunha memoria de a Pataqueira, Vila Merelle, que lle chaman estruturas en paréntesis, que me pareceu así bastante interesante o concepto, non? De planta en paréntesis, porque teñen zanxas basicamente que dan esa forma, non, un pouco en paréntesis. En algún momento, falando isto a partir de comunicacións orais, en algún xacemento se fala de estruturas que poderían ser, eu chamo barquiformes, pero non sei se moi adecuado, simplemente pois son plantas rectangulares que tenden a estreitarse nos extremos, non? Parece que ten como forma de barco, que poderían xa ser deste período, pero non hai datacións exactamente directas para este tipo de estruturas no neolítico final. Basicamente o que temos son plantas circulares e ovaladas
que non son dun tamaño moi grande, non poden rondar as circulares en 4 metros de diámetro, e as ovaladas pois poden ter 4 metros cuadrados, e as ovaladas pois entre 8 e 15 metros cuadrados, non? Aquí volvo aos remedios porque realmente ten estruturas ao longo de distintas fases. E aquí temos pois varias estruturas asociadas, non? Por exemplo, esta planta de forma circular desta cabana é unha estrutura que está moi clara, e despois teñen, por exemplo, esta podría ser unha planta barquiforme, está datado este fogar, poderíamos asociar esta estrutura, esta cabana, a mesma época. Bueno, isto sería unha hipótese de traballo, non se pode confirmar, porque realmente o datar un fogar a carón dunha estrutura dunha cabana, se non hai algún tipo de conexión clara a nivel estratigráfico, non podemos demostrar que estén relacionados cronolóxicamente realmente, non? Pódese falar dunha hipótese. Despois temos outro tipo de estruturas tamén que podemos ver. Este tipo de fondos de cabana son moi parecidos aos de Requeán, por exemplo. Tamén hai estruturas que non son claras, que son pequenas zanxas, que non ten unha definición clara, e que poderían estar asociadas a unha actividade doméstica, de vivenda tamén ou non, que están, bueno, que aparecen vinculadas a estas cabanas, e que poden falar tamén de outro tipo de actividades domésticas neste tipo de áreas. Xa na idade do bronce, o que temos un número maior de xacementos. Hai moitísimos xacementos nos que podemos atopar fragmentos illados de campaniforme. Eso non quere decir que a ocupación sexa campaniforme, simplemente hai dous fragmentos campaniformes e xa está, non? Non quere decir que a comunidade que habitou aí se este traballando con ese tipo de materiais. O que está claro, o feito de atopar fragmentos campaniformes en moitísimos xacementos, o que nos fala probablemente é da enorme mobilidade que poderían ter estas comunidades, pero non moito máis, non? Pero a pesar disto, sí que hai xacementos que teñen campaniforme aquí, non? Que están habitados. Aquí xa vemos que se siguen utilizando este tipo de actividade de arquitecturas. Vemos que se emprazan xa máis orientados a zonas de humedais, zonas máis altas. Realmente as formas das cabanas poderían ser iguais ás anteriores fases, pero parece que aumenta o tamaño, non? destas cabanas. Gracias. E aquí xa podería haber tamén plantas barquiformes, pero tampouco hai datacións en relación con isto. Vemos aquí este tipo de xacementos, esta lagoa, un pouco o primer xacemento que se empezou a desenrolar neste sentido, investigar en profundidade. Tamén atopamos este tipo de estruturas circulares que poderían ter un tipo de reconstrucción parecida a que mostro aquí á dereita. E despois temos xa no Neolítico Medio, penso que o Neolítico Medio, que eu afirmaba hai 10 anos que non existía en Galicia, agora teño que desdecirme, hai Neolítico Medio e agora hai xacementos que están bastante ben definidos. Vemos que no Neolítico Medio está empezando a xurdir un novo tipo de estrutura xa con máis seguridade. Eu penso que as longhouses, cando falamos de longhouses ou casas barquiformes realmente, as datacións que están aparecendo asocianse sobre todo a este período, aínda que están datándose máis ben fosas
ou fogares máis que estruturas directas, no, deste tipo de estruturas. Non a, digamos que o, a tipoloxía máis típica que podemos asociar a este tipo de xacementos son o que eu denomino campaniformes acanalados, pero tamén hai aquí, se inician tamén os largobordos neste momento, cerámicas incisas, etc. Xa temos cabanas deste tipo. As dúas cabanas da dereita eu penso que están asociadas en o fuxiño a ocupación campaniforme, ou a cabana Stallone House, digamos, barquiforme, estaría máis asociada a este momento do Neolítico Medio. Temos outro tipo de estruturas que neste caso non están datadas, como o petróglifo de Penafita, e despois xa, se pasamos ao bronce final, o que vemos é que basicamente este tipo de xacementos fanse máis complexos, empezamos a poder definir áreas de actividade como especializadas, habitacionais, para almacenamento. Podemos xa empezar a definir este tipo de áreas dentro dos xacementos, e tamén dentro das casas podemos empezar tamén a ver partes distintas, non? As casas xa están divididas, son máis complexas a nivel interno como xacementos. A nivel de cerámicas podemos empezar a falar de cerámicas incisas e incisas sobre todo, e acanaladas, e tamén o largo bordo formaría un pouco parte deste tipo de cerámicas típicas, non? Aquí poño un exemplo de Setepías, do que se vai falar tamén máis adiante. En particular a casa da dereita sería que estaría máis vinculada a este momento, mentras que a longhouse da esquerda pois sería dun momento anterior. Penso que empeza a haber como unha xerarquización de xacementos, hai xacementos de distinto tamaño xa e distinta complexidade, poderían estar relacionados tamén pois con os cambios que se dan nesa sociedade, non? E aquí pois é obligado mencionar a Monte Buxel, porque un dos dous xacementos que se coñecen en Galicia nestes momentos, nos que se excavou área de almacenamento deste xacemento, non? E temos tamén xacementos deste tipo que son espectaculares e non teñen tantas, digamos, non responden ao concepto de arquitectura efémera, non? Pero tamén existen neste momento en Galicia, non? E que son importantes. Bueno, pasareime un pouco o tema de, xa para ir rematando, o tema de presentar a enorme complexidade que teñen estes xacementos. Nos últimos anos, neste século, empezaron a toparse xacementos que ao excavarse en as superficies de gran tamaño, estáse a ver que son supercomplexos e poderían entrar no que en Europa se chama megasites, no? Xacementos enormes en superficie, moi complexos en funcionalidade e en diacronía. E aquí eu penso que estamos tendo este tipo de xacementos sin lugar a dúbidas, non? Temos, por exemplo, os castros en Vilalba, que é interesantísimo, e que, bom, eu estive traballando sobre o informe valorativo. Está Ventosiños, do que penso que se vai falar, a Pataqueira Velamerelle, que é un xacemento que está bastante traballado, ten datacións de carbón, bastantes datacións, pero son insuficientes, porque eu estive traballando un pouco cos materiais no museo. Os materiais cerámicos poderían completar as carencias, bueno, os niveles que non están completados cas datacións, por exemplo. Coto dos Mosquitos, que penso que se vai falar aquí tamén, que son xacementos realmente moi interesantes. E vemos, hai xacementos nos que hai bastantes datacións, por exemplo, as Mamelas ten 8 datacións, pero realmente son un número moi escaso. Fan falta moitísimas máis datacións. E, bueno, a Gándara de Miño, que penso que necesitaría tamén unha investigación en profundidade. Entón, o que vemos aquí, basicamente, a nivel de construccións de casas, únicamente a nivel de casa, pois podemos ver que hai datos suficientes como para poder falar
xa das tendencias, vemos que a tendencia básica é que o a cabana predominante, aínda que é unha obviedade, é a que ten a forma en paréntese, hai distintos tipos. Despois lle sigue un pouco a cabana de planta circular, pero vemos que xa empeza a haber longhouses, unha certa variedade de tipos de longhouses, non? Vaise facendo cada vez máis complexo a forma de vida desas comunidades ao longo do tempo. Eso pode se ver a través de como articulan tanto a forma das cabanas como dividen o interior destas cabanas, non? A aparición da longhouse, eu penso que mentras non haya datacións, eu me decanto en ubicala en torno ao bronce medio, inicios do bronce medio. E aquí temos un montón de plantas de cabana colocadas simplemente de outra maneira, e o que vemos é que hai unha serie de estruturas que comenzan, que xurden no neolítico final e que se van a mantener ao longo do tempo. Por eso, cando atopamos nun xacemento este tipo de cabanas, non podemos decir aí esta cabana é deste período. Como moito podemos decir que é prehistórica, pero ata obter unha datación ou estudiar os materiais asociados, non podemos realmente concretar unha cronoloxía. Por eso é necesario facer máis datacións, ter unha excavación como a Gándara de Miño con 200 cabanas, e datar 4 cabanas ou 5 é útil, pero é insuficiente en todo caso, ¿no? E xa acabando, pois vemos que realmente penso que é necesario desenrolar estudios tanto microespaciales como territoriais para poder realmente poder profundizar moito máis nestes xacementos, asumir que hai que facer analíticas a todos os niveis para poder comprendelos, sobre todo facer tamén moitísimas datacións, seleccionando adecuadamente estas datacións. Eu non vou a falar da problemática que ten a recollida das mostras, porque creo que o mellor se pode falar despois, pero realmente moitas veces estánse a datar os xacementos, están dando datacións, por exemplo, de 7000 a.C. que non cuadra ca datación do xacemento, e non necesariamente está mal recollida a mostra nin está mal excavado, simplemente ás veces non podemos valorar adecuadamente pois as condicións nas que esa mostra estivo para poder interpretarla despois, non? E despois eu, por suposto, teño que reivindicar unha cousa que é moi necesaria, que é a de os estudios de materiais, non só cerámica, a eso me dedico eu, non? Pero da industria lítica tamén, e de outros materiais, porque realmente eu me estou dando conta cando reviso materiais de depositados en museos que ás veces non hai un coñecemento básico para identificar certos materiais, que claro, eu como me dedico a isto me parece moi obvio, pero verdadeiramente non é tan obvio, non? Estánse a confundir, por exemplo, cerámicas tipo peña, que non son tipo peña e son do bronce final, ou estánse a confundir largobordos con campaniformes. Eso cambia completamente a interpretación dun xacemento cando hai este tipo de confusións. Eu penso que iso é moi importante, hai que traballar máis intensivamente este tema. Bueno, penso que o noso rexistro ten moita potencialidade, e tamén debemos tratar de descartar, aínda que eu comecei falando de que hai unha arqueoloxía sistemática, de preventiva, de investigación e tal, eso é unha forma de falar para articular a información, pero verdadeiramente eu penso que debemos tratar de olvidarnos destas separacións, porque realmente todos investigamos, calquer persona que traballa en arqueoloxía está investigando, calquer persona que traballa en arqueoloxía excava, pois está tratando de rexistrar o mellor que pode, e se están a inventariar todos, a xente que traballa en campo colabora para inventariar e extraer máis información a todos os niveis, non? Entón penso que cada un
na parte na que traballamos debemos por o noso gran de área, pues, para poder coñecer mellor o pasado, non? Estas son simplemente un exemplo de posta en valor que me parece moi interesante que se podería chegar a facer neste, con este tipo de sitios. Hai, en Europa se están desenrolando postas en valor moi interesantes. O que pasa que as postas en valor implican unha investigación profunda e un orzamento importante. Eu penso que unha das claves para a obtención de coñecemento en arqueoloxía é que haya orzamento adecuado, non? Entón, simplemente, pois, estas diapositivas para finalizar, para ver, para indicar que se poden reconstruir os poboados, este tipo de xacementos, perfectamente a partir dunha investigación profunda sobre eles, e que pode contribuir moi adecuadamente a unha divulgación de alto nivel na nosa rexión, non? E xa está, perdón por enredar 10 minutos máis da conta. Moitas gracias.